Moi boas. Vou coller a gaita e xa de paso pois partillo con vos, por si alguén lle vale de algo, as cousas que pasan cando collo a gaita. Normalmente collo a gaita todos os días, pode haber algún día que non a colla, pero a collo todos os días e boto un tempo con ela, a veces boto 15 minutos, a veces toco unha peza, a veces toco horas, depende. Teño que dicir que eu toco durante todo o día, todos os días do ano, ou ben con un instrumento, ou ben tarareando, cantando, machacando pezas aquí. É o que hai. Eu fago así, non sei como fan outros. Vou intentar falar un pouquiño de afinación. É dicir, eu para coller a gaita non necesito absolutamente nada. A gaita toquena onte, deixeina tal como está afinada, e hoxe vou na coller agora e seguramente non estará afinada. Malia así, non ten que estar moi mal con respecto a onte. Entón, nin necesito navalla, nin necesito fío, nin necesito absolutamente nada. Menos cando vou a tocar sol. Non necesito que este en 440, non necesito nada. Solo quero tocar. Botar un tempiño ensayando. Tocando pois algunha peciña, repasando, nada. Simplemente disfrutando uns momentos do día na intimidade da miña gaita. Vamos a ver que pasa. Nen tan mal. Estou nen tan mal. Vamos a afinar ben. Pechamos ronquillo e vamos a por punteiro e ronco. Está lixeiramente alto o ronco. Ou baixa a tonalidade da gaita. Por que considero que está alto o ronco si onte o deixei afinado? Pois que o punteiro sufre máis a temperatura e a humedade que a vara. Físico non son, non sei por qué. Sufre máis a desafinación o punteiro que a vara. Que estou facendo? Quentando que as miñas mans, se son mans quentes, as miñas mans son quentes. Se son frías, non vale. Se son quentes, estou quentando a parte máis de máis madeira do punteiro, que é a copa. Para que? Para darle un pouco de calor á madeira e equilibrar un pouquiño as notas baixas, que me van a quedar baixas. Xa nada de tocar a parte alta do punteiro, vai coller calor moi rápido. Pero desta maneira, quento un pouquiño a parte baixa, que é coa que estou aproximando o do ronco. Se quero acelerar o proceso, podo facer isto. Acabo de mandar 3 soclazos e o que estou facendo é quentando a copa, acelerando o proceso de afinado.
E como non quero tocar porque me desagrada desafinado, e sigo estando un pouquiño alto porque aquí ainda non hai calor, vou no baixar e logo vou a ter que estar reabrindo, reafinando. Está variando o punteiro. Abrimos o ronquillo. Se me dades conta, acabo de facer o mismo no ronquillo, quitei un pouquiño, abrín un pouquiño. Pa que? Sin tocar nada, axustar a afinación. Agora, a medida que toco, unha vez que acabe a peza que vou a tocar agora, terei que volver a reafinar. En eso se basa do que o gaiteiro bota media vida afinando e outra media tocando desafinado, porque sempre temos que estar movendo. E aquel que diga que unha gaita queda afinada e xa está, a mí non me carga. Empecei tocando afinado e rematei tocando desafinado. O punteiro empeza a subir e hai que levar os cordóns ao mesmo sitio. O que lle quitei o ronquillo cando empecei a peza, agora teño que volver a darlle. Se sigo tocando, a temperatura do punteiro vai a seguir subindo, polo tanto, teño que seguir reaxustando a afinación.
De aí ven o que o gaiteiro bota media vida afinando e media tocando afinado. De aí ven. Vamos a por outra. Acabo de tocar Paso Doble de José Rico. Tampouco teño por que salirme ben. As pezas son miñas, pero nin todos os días está igual, nin todos os días as cousas teñen que salir ben. Vamos a probar a toqueina fai onte tamén, pero volvo a tocar hoxe no Solpós de Coruso. Dademos conta, a peza miña seina perfectamente e fallo. Sou humano. E sigo refinando. Esta muñeira que acabo de tocar chamase Muñeira das Nogueiras 13. Ou non. Esta non se chama Muñeira das Nogueiras 13. Esta chamase La Molinera. La Molineira. Sigo retocando a afinación. Punteiro sigue subindo. Por lo tanto, xa me toca empezar a subir un poquinho ronco. E sigue variando. Cando poño anotado notas, non é o tempero, é o comportamento que está tendo a palleta co cambio de humedade e a temperatura. Unha vez que vou tocando, tamén noto que o do alto pechado que fago, o do este, quédame se o apreto un pouquiño alto. Entón, podía facer dúas cousas. Porlle un celo aquí, por exemplo, como lle poñemos todos, ou saber que esa nota me está dando alta, polo tanto, actuar en consecuencia a hora de tocar, temperar esa nota, buscala. Lixeiramente alta, para o meu gusto.
Vedes que ocorre, se apreto demais, sube, baixa, bueno, pois hai que controlar o apreto. Volvo a subirlle un pouquinho aquí. Sigo subindo o ronco. Isto é o Padre Nuestro de cada día. Se eu tuvera que ir a tocar a unha actuación, estes minutos, cantos levo? 15 minutos. Estes 15 minutos, eu diría que entre 25 e 30 minutos, deberíamos estar traballando na gaita antes do concerto, antes da actuación, para que a gaita este en plenas condicións para poder tocar. Dezaoito minutos, 20 minutos e a maior parte do tempo explicándovos, falando con vos do que, para min, é afinar un instrumento antes de tocar. Espero que vala de algo. Eu sigo por aquí argallando, tampouco vos quero romper a cabeza moito máis. Detalles cativos sin importancia da afinación. Veña.